Unhas 200.000 persoas visitaron a Festa do Marisco 2018 que finalizou onte, que se traduce nunhas cifras envexables en canto a ocupación hostaleira, venta de racións e cartos recadados dende o pasado día 4 cando abriu as súas portas. A verdad que foi un ano moi bo, excepcional. Vamos a ver agora pechar os números, pero os primeiros datos que nos adiantan é que se venderon máis de 160.000 racións, superamos os 700.000 euros de facturación. O ano pasado había sido o mellor da historia e casi este ano chegamos ao mismo que o ano pasado, polo tanto, sepa estar moi satisfeitos. Venres, ponte, sábado, domingo. Este ano foi venres, sábado, domingo, pero bueno, un dato a destacar. O venres foi o mellor día, valorando día a día, o mellor día da Festa do Marisco de toda a súa historia, non? Entonces, é para ser importante. Nos dá unha confianza de decir, carai, a festa, ao fin e ao cabo, está por riba incluso das previsións climatolóxicas e de outros condicionantes. O alcalde sinala que a celebración gastronómica Meca é unha das máis importantes de España, apoiada nas 160.000 racións que se venderon e os máis de 700.000 euros facturados. Hai uns 4 produtos que son tradicionais, como é o polvo, como é o arroz, como son as zamburiñas, como é a navalla, o cangrexo real porque non tivemos máis. A verdade que o primeiro fin de semana esgotamos todo o que tiñamos e o barco por problemas de temporal, de climatoloxía, non pudo ir a por máis, e senón creo que iba a ser un produto que iba a pegar que iba a vender moito. Ademais, este ano houve unha novidade que foi a edición máis saudable e sustentable. Unha festa moi sustentable medioambientalmente, con todo compostable, cos vasos reutilizables, que foron outra das grandes novedades deste ano, que lle tiñemos un poquinho de temor, pero funcionou moi ben, e despois todo iso complementado co festivales de música, os concertos que houve días que se achegaron hasta aquí ao Corgos 7.000 personas. Unha celebración na que, a pesar de que o marisco era a estrela da celebración, tivo que compartir protagonismo co polvo, xa que foi un dos máis demandados. A estes datos poderíamos sumarlle os máis de 3.000 sobremesas e 33.000 bebidas que se despacharon tamén nas carpas desta celebración. Dende o Concello non agochan a súa satisfacción e anuncian que xa están a traballar para que a celebración do 2019 sexa igual ou mellor que a que acaba de rematar.